da súa responsabilidade directa. E fan descargar absolutamente todo sobre os centros educativos, todo, no que atinxe a decisión de libros de texto. E así vostedes están favorecendo que se dean tensións innecesarias no seo da comunidade educativa entre as necesidades docentes por un lado e as necesidades das familias polo outro. Polo tanto, irresponsabilidade. E ademais, vostedes o que fan é vampirizar unha iniciativa do Banco de Libros, unha iniciativa que naceu de forma moi concreta para dar resposta a unhas dificultades puntuais que se estaban dando por culpa da súa decisión de eliminar o préstamo universal de libros. Por aí naceu o Banco de Libros. Ou é que vostedes así, con esta iniciativa do Banco de Libros, queren recoñecer que se equivocaron e que o seu modelo é máis custoso, menos eficaz, menos eficiente e que incumpre o dereito a unha educación pública digna de calidade? Seguramente algo diso hai. O Banco de Libros, ademais, parte dunha eiva inicial. Os lotes non están completos, porque as axudas do curso anterior non chegaban, e por iso vostedes chegan ao colmo de pedir a doazón dese material a unhas familias que se viron abafadas para facerlle fronte ao pago dos libros e que tiveron que recurrir a un banco de libros precisamente para axudarse entre eles de forma solidaria. Pero vostede non fuxa da responsabilidade, garanta a gratuidade, a universalidade da educación. Eso que queren as familias galegas. A Consellería, ademais, vostedes van repousar en exclusiva todo, todo sobre as direccións do centro, absolutamente todo. Ademais, o acceso ao Banco de Libros descansa de novo nunha discriminación, que é a renda. Xa o dixemos, hai que mirar onde hai que mirar, na financiación progresiva redistributiva arriba, nos impostos, pero non no acceso nas escolas. Nas escolas non pode haber discriminación. Por lo tanto, ademais, hai unha cousa moi increíble, porque chega un momento dado que din vostedes así mesmo, no caso das novas incorporacións de alumnado unha vez iniciado o curso escolar, o centro entregará os libros se os hai no seu fondo solidario. Ese non os hai. Non figura en ningún lado aquí ninguna partida económica, ninguna indicación ao respecto. Non figura nada. Nesta orde, por lo tanto, se os hai, é unha muletilla un pouco perigosa, non? É dicir, e ademais nos restantes cursos, na outra orde, manténse o copago, porque así hai que chamarlle, copago en materia de libros de texto, xa que o contía, xa se dixo aquí, é desde logo insuficiente para adquirir todos os libros de texto. Quedan fora do programa moitos alumnos e moitas alumnas. E ademais, segue sen considerarse a gratuidade do material complementario do que hoxe veñen a anunciar 40 euros. 40 euros que se van seguramente xa de saída, e ademais que vostedes seguramente non farán que sexa gratuito e universal para todos os alumnos e alumnas. Porque ese é o fin básico da ensinanza básica, gratuidade e universalidade. Por lo tanto, non incumpran vostedes ese precepto constitucional, non incumpran vostedes a súa responsabilidade, non fagan repousar no corpo das comunidades educativas as decisións que deberá, desde logo, vostedes asumir. Vostedes están fuxindo de novo da súa responsabilidade. Asuma a súa responsabilidade. Defenda a educación pública e gratuita. Gracias. E iso faise a través da universalidade. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Ron.